La nostra història són les carnes de fantasmes que quedaren estancades en la ruïna i la vergonya. El nostre rostre és una història inacabada d'uns amants que pretenien compartir la seva història. El nostre por és una sala d'hospital i les retallades decidint la teua sort. El nostre rostre és una història inacabada d'uns amants que pretenien compartir el seu amor. La nostra vida quotidiana és una càrrega pesada que arrastrem i suportem amb elegància. El nostre límit és una arma carregada que ens apunta per l'espatlla retallant-nos l'esperança. La nostra pena és una pena d'esperar pels detinguts d'aquella vaga general. El nostre límit és una arma carregada que ens apunta per l'espatlla i amenaça amb disparar. I que la sort que ens acompanya siga líquida com l'aigua. De tots els ratos que m'escrita darrere és la nostra força. Jo te la cante sang i tot i fer-se una voluntat de canvi. Els nostres llavis esclivenyen solitaris con les terres arrasades per l'oblit i la sequera. La nostra espera són les nits que no dormíem esperant en la penombra el naixement d'alguna estrella. La nostra por és una escola sense cor, les retallades decidint la teua sort. La nostra espera són les nits que no dormíem esperant en la penombra el naixement d'un altre món. Les nostres hores s'alimenten de la ràbia que habitem a les vesprades de misèria compartida. La nostra força veu de l'aigua, de l'aixeta, de l'extensa polseguera que dissipa la mentida. El nostre joc és una xarxa d'unitat que protegeix les persones que estimem. La nostra força veu de l'aigua, de l'aixeta, de l'extensa polseguera que rebenta pels carrers. I que la sort que ens acompanya siga líquida com l'aigua. De tots els versos que m'he escrit a darrere és la nostra força. Jo te la cante sang i foc i canso una voluntat de canvi. Senzillament. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, canso por ti. Arenteiro. Pois moi benvidas, moi benvidos a todas e a todos. Un ano máis, aquí estamos, un ano máis e unha semana máis no Bar da Cantina, renovados e ben frescos despois destas vacacións, non sei se merecidas, pero si disfrutadas. E un ano máis está aquí connosco Don Milito. Boa noite. Ben merecidas, claro que sí. Hasta había que darlle un pouco de respiro ao corpo, que senón non se para.
Bueno, pois nada, feliz 2025 a todo o mundo, en especial aos seareiros verdes, agárdase un gran programa, un gran ano, moitas cousas hoxe que contar. Así que nada, vamos a darle ao parenteiro. Exactamente, outro ano máis aquí sigue puntualidade inglesa Don Carlos. Boa noite a todos, feliz ano a todos os cantineiros e a todos os que conectades hoxe despois do parón navideño. E nada, con moitas ganas de falar do Arenteiro e eu a título personal gustaríame agradecer as mostras de cariño que amosou a xente comigo e con nós ao largo destas vacacións, especialmente comigo, no? Porque eu como estou fora e tal, venme menos en persona. E nada, o feedback que recibimos é moi positivo, así que pois eso é o que nos gusta, non? Xuntarnos todas as semanas a falar un ratiño do que nos gusta e se vos gusta a vos, pois eso que nos levamos tamén. Sí. Exactamente. E nada, eu estou de estreno de Autorregalo de Reis. Constame que algún de vos tamén gasta esta elástica. Eu esa aínda non a gasto, pero eu tamén tive o meu regalo de Reixes particular, teño que enseñala porque cando a recibín foi como un neno pequeno cando recibe a súa primeira pelota ou a súa primeira peonza, non? Por así decirlo, pois esta pedazo de elástica que aí vola enseño con número Pero o importante 10, está por detrás, aí, balones al 10, eso mismo. balóns ao 10. Nada, pois unha camiseta que lle tiña ganas de carallo, a verdade, hai que dicilo. Así que nada, os Reis este ano portáronse moi ben. Terás algún rei así medio infiltrado, non? Porque esa camiseta nin estaba a venta, sei de algunha estrategia para conseguila, pero non con esos parches da federación e todo. Bueno, eu que sei, un que se debe de portar moi ben e olches, os Reis pois chegaron cargadiños ao pueblo, entonces bueno, pois agradecerllo dende aquí. Bueno, sí señor. Pois nada, esta vez evidentemente non hai postpartido, pero si faremos a previa dese próximo partido ante o Andorra, xa pensando nesta segunda volta. Podemos falar tamén un pouquiño de como está ese mercado de fichaxes, que xa temos a primeira incorporación esta vida, pero bueno, que se fixe oficial. E nada, podemos comentar tamén novas algunha que outra cousiña. Así que nada, Milito, se queres empezar con esa previa do partido do viernes ás 8:30, non? 8:30 ou 7:30? 8:30. Sí, 8:30. Horario aí bastante tardío, por así decirlo, que a algúns lles gusta, que me parece que por aquí a algún lle gusta moito, pero bueno, non é mala maneira de comezar o ano del todo. Para ser un viernes, 8:30, non está nada mal. Bueno, vamos xogar contra un rival bastante complexo como é o Andorra, non? Recén descendido da Liga Hypermotion, un equipo que comentaba que non comezou moi ben a tempada, o certo, pero que pouco a pouco vai gañando o pulso a categoría. Por facer así un repasiño rápido do que esta plantilla do Andorra, seguro que moitos vades coñecer algún dos nomes que vamos a mencionar. Indo liña por liña, pois na portería un porteiro, un cancerbeiro que xogou moitos anos no fútbol profesional, tanto no Barça, que saliu da canteira do Barça, como no Levante, por exemplo, e non é outro que Ollera Olazábal. Empezou a tempada Nico Ratti, que é outro moi popular, pero bueno, Oller fixose co posto neses últimos partidos e bueno, un porteiro de tremendas garantías. Na parte defensiva teñen, a verdade, que xogadores de moito calibre, pero por mencionar a dous que seguro que vos sonan moito, sobre todo do ano pasado, de enfrontarnos contra eles, son Trigueros, que o ano pasado estaba no Nasti, que se non me equivoco estuvo no Deportivo, non? Pero o xogador que perdeu nestes últimos partidos a titularidade, pero de unhas garantías tremendas tamén para esta categoría. E outro é Morgado, César Morgado, é xogador de Club Deportivo Lugo, que a verdade que fichou este ano polo Andorra e me parece pois tamén un central de moito nivel.
Logo xa pasando polo medio do campo, destacar o xogador fundamental para min, pode haber dous como son Eric Morán, pero eu quedome con Sergio Molina, titular indiscutible para Ferran Costa, un xogador que saliu da canteira do Madrid, que pasou por varios equipos, o último equipo no que estuvo foi a antigua segunda B no Salamanca, e dai fichou polo Andorra e consolidouse, chegando a xogar en segunda división, non, co cadro do Principado, e un xogador que aporta experiencia, categoría e moita calidade a este centro do campo. Tamén outro que non está, que non vai estar e que leva toda a temporada no dique seco, como é Alberto Solís, media punta, que temos máis recordo del do ano pasado, como nos la liou aquí en Espiñedo, non? Nese fatídico, polémico partido, como lle queiramos chamar, porque, bueno, fixo aí diabluras no cadro Irundarra e agora está no Andorra, pero, bueno, tuvo unha grave lesión de ligamento cruzado e perdese o que creo que toda a tempada o bo de Alberto Solís. E na parte dianteira moita dinamita. Xogadores que me encantan, a verdade. Eu, por quedarme cun de todos, eu quedome con José Cerdá, un extremo de moita calidade. O ano pasado estivo na Ponferradina, un xogador con moito desborde, cunha técnica exquisita, que xa creo que leva 3-4 goles marcados, e que é un xogador a ter moi en conta e que penso que está para cotas maiores. E despois dous dianteiros de moito gol e de moito traballo, como son Manu Nieto e Lauti, o xogador do Celta turista daquelas e xogador tamén do Mirandés que estuvo en segunda división. Sí, non te rías, que era o Celta turista daquelas cando xogaba no Celta. Se non me lembro mal, como yo me estou confundindo, estou me lanzando aquí un triple. Pero penso que sí, E, bueno, xogador que, bueno, Lauti xa leva 7 tantos, se non me equivoco. Manu sí que empezou a tempada un poquinho máis vacío, non? En canto a rexistros anotadores, pero xa pouco a pouco vai colando porta, xa creo que suma tamén 3 dianas. En definitiva, con todo isto, cun adestrador, como comentei antes, moi novo, que lle deron a oportunidade o ano pasado, unha vez acabada, casi rematada a liga, co Andorra xa casi descendido, por así decilo, e que siguen contando con ele e fixeron un proxecto en torno ao seu adestrador este ano, pois un equipo moi peligroso, un equipo con moita calidade e un equipo que non vai poñer as cousas fáciles o viernes en Espiñedo ás 8:30, como ben dixeches, non, Carlos? Sí, será un partido complicado. Os dous equipos, pois o Arenteiro xa sabemos como chega. Andorra estuve mirando agora, chega no seu último partido na casa de sumar 3 puntiños que lle permitiron adiantar na clasificación aos nosos, non? O Andorra está con 28, nós con 26, moi igualado todo. Perdón, o Andorra en postos de playoff. E nada, estuve vendo así un pouco por rápido tamén a plantilla antes a media tarde. A min o nome así que máis me sonaba era o de Diego Allende, que estou vendo que está disputando moitos minutos esta campaña tamén, un xogador galego da zona de Santiago de Compostela, que eu non cheguei a coñecer personalmente, pero sí cando estudiei a carreira, cando fixo o meu grado en Santiago, aí xa bastante tempo. Era moi amigo dun compañeiro de carreira, entón sempre souben das andanzas e das aventuras de Allende desde o comezo, e a verdade que me alegro de que estuvo aí no Valladolid tamén, non sei se chegou a xogar no primeiro equipo. Bueno, sí, penso que sí que debutou, penso que tamén no Clube Deportivo Lugo, el formouse nas categorías inferiores do Celta, xogou tamén no filial, e, bueno, parece que ahora no Andorra pois está gozando de minutos. E nada, vai ser un partidazo realmente para comezar a temporada. E o Arenteiro unha oportunidade dourada para resarcirse un pouco dese mal sabor de boca que nos deixou quizáis o 3-0, o bo, ou, digamos, penso que o que pode ser bo é que pois foi xusto antes dun parón no que se pode facer tábula rasa, comezar de cero e ter tempo de sobra para preparar o partido, non? Os nosos volveron os adestramentos, penso que o 2 ou o 3 de xaneiro. O 3, onde tuveron descanso, e nada, agora esta semana pois a preparar nas mellores condicións o partido para o venres. Eu de noticias
obviamente falaremos despois da nova incorporación, que non sabemos se vai xogar ou non, porque está aí comentada na rexión, non, que estaba aí o fillo, que a muller que pode dar a luz a finais de semana, entón non sabe moi ben se pode debutar, pero digamos, no que podamos saber, pois hai xogadores dos nosos que ao mellor non van estar, non? Non sei, Llano, penso que sigue con molestias no carril do 3, despois Adri Cruz obviamente non vai poder contar pola tarxeta roxa que veu en Zamora, entón pois o equipo vai ter que loitar moito para intentar sumar os 3 puntos ante un rival que eu penso que compite por cousas similares, polo menos neste tramo de campaña, o que fala moi ben de Clube Deportivo Orenteiro, tendo en conta que un equipo recién descendido da segunda división, como dixo antes Milito. Sí, bueno, antes de que prosigamos, quería facer 2 incisos, ahora que aproveitaches para comentar ese tema do novo fixaxe, que veremos se está, se non está. Primeiro de todo, quero, dende aquí, os meus compañeiros seguro que se unen á miña felicitación, felicitar o noso compañeiro Gonco, porque nestes días foi pai do seu primeiro retoño, e seguramente estará pois un pouco ausente nestes próximos meses por motivos evidentes, pero bueno, dende aquí queremos felicitar a ese novo retoño, ou primeiro retoño, mellor dito, que chamado Antón, e nada, moitas parabéns tanto para él como para a súa muller Arancha e para toda a familia arenteirista, porque vai ser un arenteirista máis seguro. Ausente con boa razón, Milito, porque hai que aos chavales hai que formalos xa desde pequeno e se lle ensenya a pegarlle o esférico coa zurda, vai ter máis posibilidades de chegar alto, que hai sempre menos xogadores coa perna esquerda hábil. Exactamente. E bueno, por outra parte, decir, bueno, aí que nos felicitan tanto Óscar como Fran, que están aí no chat, que son uns fiéis seguidores do bar, pois desexarles un feliz ano novo. E Fran tamén apostillaba que xa estaban faltos de vernos polos bares. Bueno, polos bares nunca van deixar de vernos, me parece a min. Sexa este ou sexan os físicos do pueblo, non? Verdad? Entonces, comenta aí tamén para comentarista, que é algo que hai que apuntar, non? Que Piqué ten reserva no Pituxo ás 11 da noite, que, bueno, que Piqué non estará moi ao tanto do Andorra, non? Que a cantidad de negocios e asuntos que levará, pois... Será un número máis. Sí, será residual, seguramente. Residual total. Non sei, non creo que venga, nada. O mellor se ven polo chiste, polo pulpo e tal, pero non creo que contemos ca presencia do señor Piqué, que debe de estar máis metido no tema da Kings League que outra cousa. Gustaría velo por aquí. Sen máis, a verdade. Sen máis, non é algo que me fascine ni moito menos. Xa o sabedes, creo. Pero bueno, volvendo ao meollo, falando, bueno, comentaba por aquí un máis que Allende non debutou no Valladolid. Pois tiña, o sea, pensaba que sí, pero se ti dis que non, pois será así, pero tiña en mente que a verdade que sí. Nada, eso, que esperades un pouquiño de Club Deportivo Arenteiro? Comentaba antes Carlos que ya non vai estar, ainda sigue con esos problemas de nocello, perdón. Non sei, houbo aí rumores de que Tommy podería deixar o equipo, non? Aí por Twitter saltou. Supoño que estará o viernes para xogar, porque non hai de momento nada oficial, e non penso que sen fichaxes o viernes nos quedemos sin un lateral izquierdo que é o único disponible na plantilla, non? Sí, no, ten pinta de que será Berardocci da partida, e no tocante a estrategia ou a táctica de partido, eu prácticamente o único que podo pedir é que sei que o equipo pode facer, porque xa o ten feito esta temporada, e sobre todo no último partido como local ante o Irún, é salir con ese nivel de intensidade que se saliu ese partido. É ben certo que despois tuvemos relativa, non vou dicir sorte, pero sí que acerto de cara ao gol, non? Porque prácticamente as dúas primeiras chegadas pois puxémonos 2-0 no marcador,
pero o que sí que me parece que ten que ser innegociable, e sobre todo despois do partido contra o Zamora, que é quizás o partido máis gris da temporada, para tratar de eliminar esas malas sensacións, pois salir con intensidade e salir a dominar o cuadro andorrano. Hai unha boa nova, non? Recuperamos a Jordan Sánchez, que bueno, me parece que se notou moito outro día, xa non só defensivamente, que bueno, creo que en xeral o equipo, creo que o comentaba tras rolda de prensa, tú esteveches ali con Raúl, non? En Zamora, el comentaba que os partidos no que o rival obliga ao equipo a estar moi lonxe, moi largo, non? Por así decirlo, que o equipo sufre moito, non? Que canto máis xunto e máis compacto este o equipo, xogando máis, non, como ese acordeón que todos vemos na cabeza, que creo que se sinte máis cómodo. E sobre todo nesa salida de balón por banda dereita, creo que Jordan lle ofrece e lle dá moito a este equipo. Creo que Notouse outro día moito, notouse moito. notouse moito sobre todo no campo, non? Porque moitas veces pola realización, pois a cámara fíxase onde está o esférico e obviamente non ten esa perspectiva do que pasa en todas as liñas, pero outro día sí que se notou moito como o Zamora xa desde o principio intentou penetrar e facer moito daño polo carril dereito, pola banda de Curro, que obviamente non está acostumbrada a xogar aí de titular como digamos, revulsivo na segunda parte, pois pode cumplir, porque é un xogador que lle pon moita entrega, moito empeño e que o ten feito ben nesa demarcación, pero os 90 minutos entre xogadores intuíamos, anticipábamos que iba a ser complicado e obviamente así foi, o Zamora soubo explotar eso e a nivel ofensivo obviamente Jordan tamén aporta moito máis e aparte co estado de forma que está demostrando esta tempada que para min está disputando os mellores minutos como xogador do Arenteiro. Sí, a verdade que é unha pasada o nivel de Jordan e botóuselle de menos totalmente. E bueno, con todo isto, Darío, Carlos, entendo que Diego será da partida, aí non creo que haxa ningún tipo de debate, evidentemente, o capitán, para completar esa línea defensiva que esperamos ou agardamos, xogarán tanto Javi como Mangel, que entendemos que pues, está totalmente recuperado dese golpe que levou en Zamora, que quedou simplemente nun susto. Sí, Mangel comentaba eu que foi ao hospital local de Zamora despois do partido e que quedaba en observación, o que non sabía era que xa pola noite xa retornou a Carballiño a casa, así que imagino que a cousa non foi a máis e supoño que será da partida, aparte un xogador que o tío dito bastantes veces este ano foi un pouco a recuperación do equilibrio do universo, non? O ano pasado inventouse a Vitra no centro do campo e este ano inventamos a Mangel de defensa, así que pois imagino que si, Berardocci, Fabi, Mangel e Jordan sería a opción máis lóxica para Jardiel. Despois, dai para en diante, supoño que volverán os escudeiros de sempre, que son Tarsi e Martín Solar, non? Creo que non hai motivo para que non fora así, sobre todo incluso que Adrián Cruz, como ben dixeches, está expulsado, pois creo que non hai ningún tipo de debate. Quizáis o debate veña máis nesa terna de mediapuntas. Sí, pero eu supoño que partirá ca opción que máis ven utilizando con Pascu no carril no extremo esquerdo. Ferreiro de enganche e pola dereita Diego. Que bueno, que houbo aí moito rumor, que isto sí que penso que xa é máis rumor e máis palla mental que outra cousa de Diego que volve ao Deportivo ahora para a segunda volta da tempada e tal. Parece unha situación bastante irreal ou bastante pouco probable, máis ben, neste tipo de cesións, polo perfil de xogador que é Diego, porque lle convén máis disputar a cantidad de minutos que vai poder disputar aquí, e bueno, supoño que non irá máis, podemos falar deso un pouco despois, pero para min eses tres serían a opción máis lóxica de partida. Realmente non vexo a Marquitos quitándolle a titularidade a Pascu agora mesmo. No, evidentemente polo momento de forma. A verdade é que Pascu está indo progresivamente cara adiante, penso eu, está piano a piano aumentando moito o seu nivel. A verdade é que estamos vendo xa un Pascu que eu penso que se vai fichar aí nesa posición, penso que despois falarémolo, pero que veña, pois vai ter que ser un xogador de moito nivel ou vai ter que traballar moito
para ahora mismo quitarlle o posto. Falábamos a principio de tempada de que esa banda esquerda estaba para quen a collera e parece que Pascu botoulle o brazo, non? Eu penso que É un perfil moi interesante, Milito, porque nesa liña de tres, pois obviamente Diego Gómez xa sabemos que ten moito desborde, non? E pode aportar moito pola banda dereita, de David Ferreiro, pois que mellor, que vamos máis dicir, podemos engadir, aparte de que é o mellor xogador probablemente de toda a categoría, pero despois Pascu no perfil esquerdo coa velocidade que ten e sobre todo con ese xogo, con esa, digamos, potencia o espacio, aproveitando a creatividade de Ferreiro, pois é un xogador que está aportando moito e que nos dá moito nese xogo contragolpe, sobre todo. Xa ten marcado varios goles esta tempada dese xeito, sen ir máis lonxe o segundo, o último sábado en Espiñedo contra o Irún. Así que un perfil interesantísimo e, como diste, Milito, que penso que revertiu a situación negativa coa que empezou a temporada, na que parecía que non aportaba moito, estáse convertindo, penso que nunha peza pois importante e que aporta cousas diferentes para o equipo. totalmente. Darío, que ti como ves esa terra de media puntas? Despois falaremos do tema Diego Gómez, que hai unha novedade que saltou fai escasos momentos que podía ter a mellor relación con ese movimento de Diego Gómez, pero bueno, logo contarémoslo cando nos metamos xa de cheo no tema do mercado de fichaxes. A ver, creo que como dicía Carlos, un momento moi complicado, sobre todo co Deportivo, porque non sei, non creo que sexa a solución que necesita neste caso o Deportivo, casi queimar unha bala como é a de Diego Gómez, facendo a temporada que está facendo no Arenteiro. Salidas como a de Tomi, quizáis Marquitos, quizáis Adrián Cruz, pois sí que lle vexo máis recorrido, porque están contando con moi poucos minutos e evidentemente tanto por unha parte como pola outra penso eu que van a buscar unha salida. Non sei como está, a verdad que non hai casi movimentos xa non no Arenteiro, no mercado en sí, ni en segunda división, ni primeira federación, non está vendo moito movimento e daba a mí vai despacillo a cousa. Sí, daba a mí que se vai alargar estes últimos días de mercado, pero bueno, eu confío no Bigotes, podemos comentar, sí, o que estábamos dicindo. Hoxe no Lugo, bueno, hubo unha de cal e outra de area, non? Hubo que despois viña con todo o tema de Diego Gómez, que renovou a de cal, o sea, a de arena, e que renovou Jorge, o canterán, por ese posible interés do Dep, porque podía afectar o tema de Diego, que logo volveremos a falar delo, e a outra a marcha de Slavi, que estaba pretendido por Lugo ao Villarreal. Entonces, bueno, aí hubo un pouquiño de movimento. Pero bueno, en canto no tocante o noso no partido do viernes, como ves esa liña de media puntas, que nos estamos indo polas ramas? Non sei, a verdade é que non sei tampouco, non sabría que dicir, non sabría que dicir, porque aparte tampouco sei en que estado chega Luís, entonces... Donde verías a Luís no caso de entrar de titular? En punta. En punta. Sí, porque a ver que quita o sitio a Ferreiro tamén. Que a Ferreiro non o podes quitar aí, evidentemente, hoxe en día. E as cifras goleadoras de Luís suxiren que é un xogador que ten certo olfato, non? Certa facilidade para definir. Entón, pois, el ven cun perfil que é un pouco máis media punta, non? Un pouco máis de 10, como a pesar de que Milito lle queira quitar o posto, que a camisola esa que nos mostrou antes, pero imagino que pode xogar de dianteiro e supoño que algo que se terá falado, porque como xa ben saben un pouco todo o mundo, pois levaba mes e medio adestrando co Arenteiro. Xa un fichaxe que ven xa metido en dinámica, xa ben adaptado, non? O que o grupo. Pero no mercado invernal ten que ser así. Dicíades vos antes o tema de que parece que non hai movimento, non? Realmente dá a sensación de que non o hai, pero seguramente sexa como un cocido, non? Así, facéndose a fuego lento. Hai cousas aí por detrás e obviamente hai que esperar. Creo que o mercado pecha a comezos de febreiro, o 2 ou o 3.
3, creo. non sei onde o lin antes. Entón, pois obviamente un mercado a comezos de ou unha fichaxe a comezos de mercado ten que ser algo dese perfil, especialmente tendo en conta que somos Orenteiro. E hai unhas limitacións, e hai un tablero Pódese das cousas semillar un cas que pouquiño, podemos xogar. pódese semillar un pouquiño a esa incorporación no seu momento de Paul Bueso, non? Así un pouco de estilo. O caso idéntico, prácticamente. Paul Bueso levaba adestrando xa desde pretemporada, desde verao, por tema de limitación de ficha non se lle pudo facer. Era un xogador que xa está en dinámica prácticamente de equipo, e Luis Fernández anticipo intuo que será o mesmo, e en termas de química, pois obviamente será máis fácil incorporarse. Pero bueno, non sei non sabemos se vai estar este viernes. Probablemente non o saiba nin el a estas alturas da película. Solamente co tema ese, se todo vai normal e non pasa nada, pois sí que estará de vestido de corto o viernes en Espiñedo. En da dianteira, que facemos entonces? Por quen vai optar Jardiel? Se ten os tres disponibles, tanto a Baselga como a Noel como a Luisito Fernández. Eu se tuvera que apostar, diría que vai apostar por Enol. Eu creo que tamén. As cifras goleadoras de Baselga son mellores que as de Enol. Enol penso que leva 3 goles ou 4. Non sei levan o número mismos, exacto. Creo que levan os Leva mismos. 5 goles tamén. Penso, digo chora, sigue falando e digo chora, pero creo que sí. Independientemente deso, hai que ter en conta que Baselga, deses 5 goles que leva, 3 foron nunha mesma tarde. A donde quero chegar con isto é que me dá a sensación de que o impacto de Enol... 4. O impacto de Enol cando xoga de titular en Clube Deportivo Arenteiro está sendo maior que o de Baselga, en liñas xerais. Quitando 2-3 partidos, a min Enol está me gustando moito. Sí que me parece que Baselga é un xogador con máis potencial, cun teito máis alto. Perdimos a Carlos, pode ser, Darío? Ou perdino eu? Sí, non? Quedouselle aí... Aí está. Quedouselle de colar. Non sei se... Hola. Me estaba dicindo o do potencial de Baselga, que me dá a sensación de que é un xogador con máis potencial, con máis talento, con máis calidade, chámalle Xe, pero dá a sensación de que non le está aportando máis. Ben sexa na punta ou incluso na banda esquerda. Eu penso que o traballo de Nol valora moito Jardiel. Penso que ese traballo que non se palpa, que non se ve, que non é tan xente en canto a números, penso que o que está decantando a balanza sobre o de Candás en detrimento de Baselga, non? E penso que tamén é un xogador que dende que tuvo a lesión, Baselga, penso que lle está costando máis. Parece que como que entrar en ese ritmo outra vez competitivo como que lle custa máis. Entonces, por eses factores todos, polo que di Carlos, polo que comentamos, penso que vai ser Enol o viernes da partida e penso que se vai ser o 11. Non sei, Darío, se tú tes unha opinión contraria ou se ves outra cousa que non vexamos nós. Eu teño dúdas arriba, verdad? Porque é que non sei hasta que punto está de adaptado Luis Fernández ao equipo, porque sinceramente creo que é o xogador con máis nivel que temos aí, pero claro, é un xogador que non xogou ningún solo minuto ca camiseta do Arenteiro, entonces quizás por calidade poida ser o titular, pero non sei. Por outra parte, costa ver o titular directamente sen haber sentido ese contacto físico. Sí, claro, unha cousa é adestrar e outra un partido de competición, e recordemos que leva cerca ou preto dun ano sen xogar partido oficial, que non é moco de pavo, por así decirlo. Entonces, bueno, É a cousa con Luis, non? Os números goleadores, se un mira a estadística en frío, en cru, números goleadores son de xogador de calquera equipo de primeira federación, refirme. Sí. Un equipo aspirante a subir a segunda ou incluso números de xogador de segunda división perfectamente. Pero, como sempre, pois un xogador pois que parece que non
nunca chegou a gozar da continuidade de estar moitos anos nun mesmo equipo, non? Casi un trotamundos do mundo do fútbol e tal e cual, entón, pois, por esas circunstancias seguramente acabou en Clube Deportivo Arenteiro, e veremos, eu estou de acordo con Darío, que arriba a priori debería ser o xogador con máis gol, pero bueno, os dianteiros sabemos que viven de rachas e un xogador que leva tanto tempo sin xogar, pois seguramente ao comezo lle coste adaptarse. Bueno, xa que empezamos un pouco a falar en materia, creo que o mellor é un momento para facer un pequeno corte rápido para darlle transición e xa ponernos a falar dese mercado de fichaxes, xa presentar un pouquiño máis a Luís Fernández, que é o primeiro fichaxe, e falar un pouco do que nos prevemos do mercado e facer aquí as nosas cábalas e dar algunha pizquiña de información ou desinformación. Así que nada, Pues veña, Darío. pasamos a esa sección nova especial Mercato. Xusto cada primavera, xusto cada primavera de Barcelona. Ui, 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 vaya marrón, outra vez tocó mami romper la joma. Mamá, ¿dónde estás? ¿Qué dirá? Saca sábana, mamá, ¿qué dirá? ¿Dónde está? Vayan a ti buscar, bye, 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 bye. ¡Au! Pa, y cheboa. Como gisa a Josejo, cousa que a mí non me pase, vai, cheboa. Arrechosemo pipi, oh pipi, arrechosemo pipi, manchei a concha. Mamá, ¿dónde estás? ¿Qué dirá? Saca sábana, mamá, ¿qué dirá? ¿Dónde está? Vayan a ti buscar, bye, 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 bye. Pa, y cheboa. Pa, y cheboa. Pois aquí estamos de novo para falar dunhas das cousas que máis lle gusta ao público, neste caso o público verde, que é o mercado de fichajes, e que tanto se rumorea polas tascas do Carballiño. Que non vai o micro por carajo. Pois sí, podemos presentar un pouquiño a Luís, non? Darío, que ese é o primeiro fichaxe de Club Deportivo Arenteiro. Correcto. Que mellor dalle tú que tes aí a piñita e terás un bo recordo. E aparte, incluso, sei que hai aí unha instantánea que fai moitos anos que incluso xa tes por aí a Mau, incluso podía la mosar. Bueno, se me deixas buscar ainda podo topar exactamente. Luís Fernández Luís Fernández, cando se fixo esa foto que mencionaba Milito, ainda non podía conducir. Pois é probable. 10 anos ou así a foto, máis ou menos. Pois pai este ano 12 anos, creo, é de 2013. 2013. Casi nada. Bueno, pois eso. Bueno, mentras a buscas, comento eu un pouco, se queres, rapidamente. Bueno, pois eso, Luís Fernández, xogador nado en Burela, non? Aí da Mariña Lucense, xogadores rudos e fortes, como suelen ser os oriundos desa zona. Bueno, ten 31 anos, non é un xogador que veña de volta, ni moito menos, como podía ser o caso de Mico, non, Carlos? Que é un xogador que, bueno, chegas na última fase da túa carreira, non, este é un xogador que a verdade é que con 31 anos, pois estamos falando dun xogador que hoxe en día, con esa idade, casi estás no mellor momento da túa carreira, por así decirlo, non? Pero que pasa? Que bueno, xa fai cuestión de 4 ou 5 anos, marchou para o estranxeiro, non? Pasou por diferentes ligas, por Chipre, por Polonia, bueno, varios países. En Polonia sí que se consolidou un pouquiño, que foi onde, sobre todo, aí creo que foi no Wisla, que fai un temporadón de 20 e pico goles en non sei cantos partidos. E bueno, pois é un xogador cun gran disparo, bastante forte físicamente,
E, bueno, pois, para todos os que son os eses das piñitas, non? Como se di por aquí, pois un xogador que sale das categorías inferiores do Depor, que xoga no Lugo, que xoga no Huesca, que xoga no Alcorcón, o que comentaba un pouco Darío, que non se afincou nunca, excepto no Depor, evidentemente, cando estuvo na canteira, pois nunca se afincou nun equipo en concreto, non? Pero penso que é un xogador que, como dicía Carlos, que deu moi boas cifras en segunda división, que o mellor lle faltou esa pizca de sorte ou esa pizca de confianza para o mellor para cotas maiores, pero que é un xogador que se está, xa non vou dicir o 100%, pero que creo que se está ao 80%, é un xogador que vai ser moi diferencial aquí en Club Deportivo Arenteiro, non? Sí, debería ser. Luego, o primeiro recordo que teño de Luis Fernández é prácticamente despois perdínlle a pista, porque houve unha época en que deixei de ver fútbol, digamos, ou non vía tanto fútbol, foi, creo que, estando no Fabril, en terceira división, con 18, 19 anos, unha temporada que marca 30 goles. Penso, ou quedouse pretiño dos 30 goles. Entón, pois, eso xa demostra a calidade do xogador, que, como dixo Milito, pois, percorreu ali moitos equipos sin terminar de establecerse, incluso indo ao estranxeiro. A Bueno, cifra a de min 21 goles en 26 partidos. Carallo, casi nada. Entón, por cousas como esta, para min a priori unha fichaxe moi ilusionante. É un xogador que nos pode dar moitísimo na segunda volta si está en forma e si o respetan as lesións. A priori, para min vai ser non sei o que vai pasar daqui ao final do mercado, pero ten que ser a fichaxe estrella, digamos. Sí. Agora ben, se hai unha fichaxe mellor que esta, pois moito mellor para nós. Sin dúbida. Credes que haberá algunha outra incorporación nesa posición no dianteiro? Penso que non, a non ser que houbera unha baixa por aí pero non creo, vamos. Penso que con esos 3 xogadores a dianteira vai bastante ben servida. Teño aquí para buscarlle un sustituto a Nacho. Sí, pon aí a... Teño aquí a instantánea. Pero presenta un pouco, comenta un pouco, non sei, mételle aí unha boa introducción antes da mosada, non? Nada, 2013, non me acordo que partido era, partido na Coruña nese ano tan raro na historia do Depor que pasou por uns minutos de estar, bueno, pues desaparecido, o sea, ibase liquidar o club. No último, a 31 de, non sei se era de julio, creo, 31 de julio, ás 12:10 da noite chegaron aí un acordo, non me acordo moi ben como fora o tema, consíguese salvar o club a categoría e sale a xogar, bueno, pois podes vos imaginar, non? Como que di 4 amigos do Fabril e 3 amigos do Jorge Méndez que pichou nese verao, e aí está nese momento no Canteirán, recién subido o primeiro equipo, Luis Fernández, con o que dicías tú, 18 anos, debía ter no 2013, a estrella do periodismo carballiñés ao outro lado. Ou Justin Bieber. Claro, Justin Bieber. Nada, foi... Na verdade que non me acordo que partido fora, porque xa non ainda fora bastantes veces a Riazor, non me acordo cal era, pero non sei quen embelleceu peor, dos dous. Bueno, eu teño claro, pero... Telo claro, non? Sí, teño bastante claro. Nada, estaba ahora mirando esas estadísticas que, bueno, pues, ese ano xogara 28 partidos, sendo nunca, o sea, pasando, digamos, das categorías inferiores a xogar no primeiro equipo, 28 partidos, pois é unha boa cifra en segunda división. Bueno, ese ano sí que marcara 5 goles, pero por exemplo, o último ano no 2023 en Polonia, 24 partidos xogados, 19 goles. Unha barbaridade. En primeira división, estamos falando. Exactamente. Que é un xogador perfectamente de Liga Hypermotion, por nivel. Sí.
Sí, de feito recordo, creo que fai un par de veraos, fai 2 ou 3 veraos, sonara bastante para o Depor, que o Depor estaba interesado en Luis Fernández, que creo que foi xusto cando se foi a Polonia. Non me acordo se foi Cando- o primeiro ano de Polonia ou o segundo ano de Polonia. Que ao Claro, final cando vende chip Sí. para Polonia, non? que ao final non fichou polo Depor, pero bueno, me refero que estamos nos poñendo nun caso de que un transatlántico como era o Depor nesta primeira red quería que voltase o xogador fai un par de anos, non estamos falando de fai 10. De fai 20 anos. Ah, Moito menos. Isto, en calquera caso, era unha fichaxe máis ou menos esperable, polo que comentábamos antes, de que levaba xa un mes e medio entrenando co equipo. Obviamente, hasta que se firma o contrato non se pode saber ou non se pode, digamos, confirmar absolutamente nada, e menos no mundo do fútbol. Entón, pois bueno, esta é unha incorporación nova, pero, digamos, máis ou menos esperable. Agora ven o mollar, o interesante da cuestión, non? Que é e agora que? E agora que? E agora que? Porque hai rumores, non? En Twitter, a verdade é que como non o sigo, non sei o nome. Como é? Cazurreando, Ángel García. Ángel García. Ángel García, que suele sacar bastantes rumores, algúns acertaos, outros non, obviamente, porque polo que teño entendido, pois saca moita información todos os días, pois comentaba algo dunha cesión dun dos poucos xogadores que temos en plantilla firmados para a campaña que ven. Tomar Belardochi, no lateral esquerdo, unha cesión ao Salamanca de Segunda Federación, que polo que suxería parecía que estaba bastante avanzado o asunto. Non sei realmente como vai eso, e non sei se a lesión que está atravesando agora Llano pode cambiar un pouco tamén ou pode frenar a operación, se realmente iba a acontecer, que non o sei. Non sei se é un rumor ou se é algo máis consistente. O sea, o que é a operación en sí a Salamanca, a verdade é que non o sei. Non sei se o interese real polo Salamanca ou non. O que sí que sei que é certo é que o Arenteiro que quere que Tomi xogue. Entonces, bueno, para xogar, pois o mellor creo que o máis factible é unha cesión. Eu penso que se vai demorar o tempo que lle leva ao Arenteiro ben recuperar en condicións a Llano ou fichar outro lateral esquerdo. Penso que son as dúas solucións que hai, non? Mentras tanto, eu penso que se non cambia nada a día de hoxe, o viernes, Tomi vai ser, como dixemos antes da partida, pero creo que nos plans de Club Deportivo Arenteiro creo que entra pois a cesión do xogador argentino. E ten sentido porque é un xogador que da túa propiedade, é un xogador que agardas que crezca e que co ano que ven, pois incluso poida gozar de máis minutos ou de se arrompe, como se suele decir en Salamanca, pois que non que se poida facer co posto do lateral esquerdo titular de Club Deportivo Arenteiro. Entonces eu creo que esas dúas variables, tanto a lesión como transcurra ou como evolucione de Llano, e se ficha que se ten que fichar, se queremos que salga Tomi, creo que se vai ter que reforzar, xa se saca un sub-23 seguramente, pois para darlle o sustituto a Tomi, non? Obviamente a operación é boa por eso, porque é un xogador en propiedade, é un xogador o que obviamente queres que se foguee, que teña minutos que ao millor pois non iba a ter no Arenteiro, pero tamén é certo que me sorprendería ver sair a Tomi este mercado invernal, porque é unha zona na que temos moi poucos efectivos na defensa, penso. Efectivos que poidan ser garantía de titularidade, digamos, efectivamente. No lateral dereito, pois, xa sabemos a situación. Jordan, cando foi baixa por acumulación de tarxetas, pois houve que reconvertir a Ribelot, e no lateral esquerdo, pois, bueno, sí que temos a dúas pezas, pero se lle damos salida a Tomi e quedaríamos ao con Llano, e, pois, obviamente, Llano, pois, tamén pode seguir, digamos, lesionado, ou poden pasar certas cousas, entón, pois, non sei, pareceme raro. Obviamente, pois, sobre o papel, ben, ao ser un xogador con contrato, pero extrañaríame que salira Belardochi. Non sei, por eso o rumor eu a priori non lle dou moita
moito bombo de momento. Eu creo que se dan as situacións que che digo, creo que se vai facer. Sexa día 10 de xaneiro, sexa día 20, sexa día 29, quero decir, pero penso que se o Arenteiro pode ter dous laterales esquerdo en plantilla e llano, evidentemente. Creo que nese momento, pois, Tomi vai sair. Penso que sí, Outra porque opción, é o que falamos, non? De que é un xogador en propiedade é o que se quere que xogue, non? a outra opción sería reconvertir a un central, non? Temos aí dous centrais zurdos, a priori, Joao e Iván Muñoz. Iván Muñoz xa ten disputado minutos no carril do 3, entón, pois bueno, veremos. Independientemente de eso, pois é un nome que está non na rampa de saída, porque é unha cesión, creo que sin opción de compra, pero sí que pode pasar este segundo tramo da temporada fora de Espiñedo. E na liña defensiva, pois non sei se vos escoitastedes máis rumores de posibles saídas no mercado invernal ou mesmo incorporacións. Non o sei. Non sei que decirche. Eu penso que vai influir un pouco o tema do lateral esquerdo, non? Sí, E penso que vai influir efectivamente. moito tamén o tema do lateral dereito. Eu penso que aí sí que se vai intentar buscar un lateral incluso que poida xogar de central. Creo que o que busca o Club Deportivo Arenteiro e o que está a peinar Alex, me dá a sensación. E penso que se dan esas dúas fichaxes, penso que o mellor algún dos centrales sí que pode Pode sair. salir. Para min é Penso que claro sí. o tema do lateral dereito, encontrar un sustituto, non un sustituto, pero digamos un xogador que lle poida dar minutos de descanso a Jordan, un xogador dese perfil tamén, un xogador así lateral, pero que teña moito recorrido, e estou de acordo contigo en que seguramente pois eso, ou sobre todo no lateral esquerdo, marque o devenir dos centrais que seguramente están a ter menos minutos, a pesar de que sexan incorporacións deste ano, pois obviamente cada un tamén vela polos seus intereses, non? E ao final, pois, se se chega a un acordo en común no que satisfaga a todas as partes, pois eso seguramente pase, pero primeiro en clave Arenteiro marcará o devenir o tema do lateral zurdo. Totalmente de acordo nese aspecto. E a partir de aí, as únicas baixas que se poidan agardar, o mellor, pois están nos xogadores que todos temos na mente, non? Xogadores do centro do campo que non están disputando, falábamoslo aí atrás, que había certos xogadores que non chegaban aos 100 minutos de disputados, como poden ser, pois dando nombres que non dicimos que vayan sair seguro ou non, pero quizáis os Adri Cruz, os Tiago, xogadores que non están contando moito para Raúl Jaldiel, e que se poida reforzar o equipo nesa posición, e incluso mellor pois xente como, non sei, como Marquitos, que o mellor tampouco está contando moito, que hai moito run de que pode que salga, que pode que, bueno, non sei moi ben o que poida pasar, pero creo que hai que se poden producir certos movementos e que se poden buscar, non? Eu de Adri Cruz e Marquitos é algo que leva moitas semanas xa con moito ruido, con moita marexada de fondo, non? Como se suele decir, mesmo diversos medios de comunicación ou proxectos alternativos como o noso tamén se fixeron eco desta situación. Entón son dous xogadores que non están contando moito para o míster. Sorpréndeme sobre todo o de Marquitos, sorpréndeme pola... Só hai que ir ao último programa que fixemos en temporada pasada, que eu dicía que Marquitos este ano pois tiña as condicións para ser capitán general de Clube Deportivo Arenteiro, non? Obviamente pasaron aí cousas na pretemporada que non lle permitiron prepararse nas mellores condicións, cousas fora do seu control que hai veces que pasan, pero despois ao largo desta primeira volta, pois os minutos que estivo disputando parece que non foron capaces de convencer a Jardiel, e o mesmo se pode dicir de Adri Cruz, a pesar desa boa segunda parte que fixo en Arllanas, pois parece que é un dos nomes que está soando con máis forza, un xogador que recordamos que xa o ano pasado disputou moi poucos minutos por moitas lesións
consecutivas que encadenou o xogador de Moaña e, repito, son dous nomes que están na rampa de saída desde hai semanas e o tema de Tiago eu non cheguei a escoitar nada, pero é outro perfil que non me sorprendería ver potencialmente unha saída se así se requerise para traer incorporacións, porque non está contando tampouco para o míster de momento. Deses tres nomes, a quen vedes casi seguro que este máis fora que dentro? Eu diría Adri Cruz e Marquito, moi Sí, probablemente, eses dous. Eu a verdade que para o meu gusto, bueno, que non aquí o meu gusto evidentemente non conta, non, pero penso que como a ti, que creo que o mellor son os dous que están máis preto, pero sobre todo por necesidade, porque Tiago está claro que non é un medio centro, eso creo que o sabemos todos. Creo que esta incorporación de Luís aínda lle tapa máis oco nunha probable sustituto de media punta de David Ferreiro, e penso que o millor é valga que a min é un xogador que me gustaba moito en Ourense, que ten partidos disputados con Club Deportivo Arenteiro donde se lle ve o tipo de xogador que é, pero creo que, entre comillas, é o máis sacrificable, por así decirlo, dos tres. Eu, Adri Cruz, visto que vin en Sestao e vendo o compromiso que ten, eu non o votaría, a verdade. E iso que me estou calando a min mesmo a boca, porque a principio de temporada era dos que decía que non renovaría a Adri Cruz. Pero bueno, rectificar é de sabios totalmente. Entonces, bueno, pasamos ao tema das mediapuntas, que aí, en principio, se non hai salta sorpresa, non se van producir saídas, se non é o tema de Marquitos. Tema Diego Gómez. Tamén se falou moito do tema Diego Gómez, moito run en Twitter con que pode volver o Deportivo. Había aí as malas linguas, falaban de que o Deportivo podía incorporar a Jorge do Club Deportivo Lugo en unha operación rocambolesca, o mellor repescar a Diego e mandarnos cedido a Jorge, pero eso, bueno, quedou hoxe disipado ca renovación, ou mellor dito, máis que coa renovación, dando a ficha do primeiro equipo o xogador da canteira lucense. Eu a verdade é que non lle vería moito sentido a volta de Diego Gómez a Coruña, porque é cortarlle as as o xogador lamoeiro. Na súa posición xoga Mella. Evidentemente, pois, a día de hoxe é moi complexo que vaya a ter moita participación, aínda que poderás ter minutos na segunda parte para darlle descanso ao xogador do Depor, pero eu vexo unha cousa bastante inviable, como decía antes Darío, non? Sí, eu creo que se falamos de salidas, penso que van ser de xogadores que non están contando con minutos, un Tiago, un Adri Cruz, un Marquitos, evidentemente Tommy Berardochi. Pero creo que tamén vai depender algunhas salidas de que se pode incorporar, non? Falamos de Tiago, que é un xogador que ainda que non está xogando moito, é un xogador que che pode dar cousas nesta media punta como no Ourense, non? Que xogaba un pouco máis adiantado, pero tamén che pode xogar de medio centro. Quizás ti non eres capaz de conseguir un xogador con esa flexibilidade, pois igual non podes deixalo ir. O mesmo con Adri Cruz. Quizás se non tes un recambio no medio de campo, non podes deixar marchar a Adri Cruz. Eu creo que, por exemplo, Marquitos... E quen podería ser ese recambio, Darío? Pois era unha pregunta que che iba a facer. Hubo algunhas voces, algúns ventos do norte que decían que un dos nombres dunha posible cesión ao Arenteiro é a de Charlie Patiño procedente do Deportivo da Coruña. Non sei, Milito e Carlos, que vos di ese nombre? Que vos parecería esa incorporación? Carlos, por favor. Eu non podo opinar sobre isto porque nunca vin xogar a Patiño, a verdade. Non podo, non sei nin se é centrocampista, se é media punta, se é xogador de banda, non sei onde xoga Patiño. Quería destacar que dicíamos aquí entre Tiago, Adri Cruz e Marquitos, e dicía Milito, que o perfil de Cruz é un perfil moi potencialmente útil. Ao final é todo cuestión de expectativas, non? Dá a sensación de que Cruz pode aportar máis que Tiago. O problema que eu vexo, desde a miña posición, co que sei de fútbol, que é bastante pouco,
sendo un seareiro de Club Deportivo Arenteiro, é que Adrián Cruz, se realmente el quere disputar máis minutos ou se o corpo técnico informoulle que non conta con ele, que busca unha salida, non sei como é a situación. Adri Cruz ten máis cartel, especialmente porque nestes últimos partidos que leva xogado máis, xogou a un bon nivel, digamos, rendiu bastante ben, aportou cousas diferentes. Entón ten unha salida moito máis fácil que, por exemplo, un xogador como Tiago, que xa o ano pasado contou con moi poucos minutos e este ano pois prácticamente non se lle viu absolutamente nada. E o mesmo se pode argumentar sobre Marquitos, que pode ter un certo cartel nos equipos, especialmente da capital ourensá, non? Por iso dicía antes que vexo máis fora a Cruz e a Marquitos que a Tiago, se ben é certo que para min deses tres Cruz é o que máis pode aportar. Que responda Milito sobre o xogador londinense, sobre Charlie, porque eu xa non vos podo ser de axuda aquí. A ver, eu que vin foi xogar 4 ratos no Depor, si que é certo que eu pois vexo de vez en cando o Deportivo, non? E vino, pois, por exemplo, o día do partido do Ourense, que é titular en Copa do Rei. E, bueno, un xogador que creo que está moi por facer. Semella que era unha gran promesa en Inglaterra, non? Que é un xogador con moi bo pé, con bo desplazamento, con gran técnica, pero creo que é un xogador que, de momento, os 4 ratos que lle vin, pois non lle vin nada diferencial, nada que me fixera sentir fútbol, por así decirlo, non? É un xogador... Sentir cositas. Exacto, é un xogador que, bueno, que sí, que move o balón, que cando ten o balón ten criterio, pero que non sei se é pola timidez de estar nun país que, aínda que, bueno, ten relación con el e co tema Coruña polo pai e demais, quizáis este máis cohibido ou máis inocente e non desplegara todavía aínda o seu potencial e que o mellor chega ao Arenteiro en un sitio con non tanta presión como pode ter no Deportivo, que poida explotar e ver todo eso do que falan maravillas de Inglaterra. Non che digo que non. Pero non sei se é o que necesita ahora mesmo Arenteiro, sen o perfil de futbolista que a priori necesita, porque se supón que é un 8, non? Entonces, bueno, se chega o día 28-29 de febreiro, que o Arenteiro, de xaneiro, que o Arenteiro necesita un mediocentro e non topa unha opción mellor, unha cesión deste xogador a coste casi cero, pois non che diría que non, evidentemente. Se é como primeira opción, para min me quedaría un pouquiño xustiño, por así decirlo. Aparte que o fútbol é puta hostia, hai miles de xogadores fora que nunca escoitamos falar dele, e que despois poden chegar aquí a Club Deportivo Arenteiro e dar un rendimento espectacular. O ano pasado, no mercado invernal, para facer unha comparación moi xusta, Marino Illescas, un xogador que non estaba xogando no Algeciras na primeira volta, que se lle dá unha salida para disputar minutos, ven aquí a Club Deportivo Arenteiro, e adaptouse de maravilla, deu un rendimento espectacular na segunda volta. O mesmo se pode dicir de Cardero, un perfil moi similar, un xogador con máis nome, porque chegara a debutar xusto antes de ese parón invernal co sénior do Real Oviedo, e tamén veu aquí e tamén deu un rendimento espectacular. Entón, Patiño pode ser un xogador con máis cartel, obviamente, non? Porque é así un pouco máis exótico, un xogador que ven de Inglaterra, que está no Depor, que obviamente se falan maravillas del, pero que está pouco feito. Pero independientemente de que sexa Patiño ou non, Alex Vázquez ten credenciais de sobra, calquera nome que traia, eu a priori para min vou a confiar en que dé un rendimento positivo e que sume en Clube Deportivo Arenteiro. Eu non escoitei máis nomes, o de Patiño tamén o lin en Twitter, pero tendo en conta esta relación que hai últimamente entre Arenteiro e entre Clube Deportivo Arenteiro e o Depor non me sorprendería, pero tampouco é a priori de primeiras un xogador, xa digo, non o vin apenas xogar, pero un xogador que de primeiras me chame. Agora ben, pode vir aquí a Arenteiro, gañar confianza Claro, exacto. E terminar de romper. Sabemos que en contexto arenteiro calqueira xogador pode parecer Maradona. Sí. Eso é evidente. Sacar o millor de sí. Eu falo partindo dunha base do que vexo, pero sí. eu que dis tú, chega aquí neste contexto e saca a relucir o millor de cada xogador. E digo, o Gallá sexa así, que se ten que vir Patiño, eu vou estar no barco de Patiño, sin dúbida, pero non sei se
se sería a primeira opción. Supoño que eu penso que vai haber primeiras opcións antes ao mellor de afrontar esa oportunidade. Tes algunha información por aí, Milito? Non, nesa posición xa che digo que non. Ou noutras. Alex Vázquez está xogando cas cartiñas ben pegadiñas ao peito. Sí. Non está enseñando o que fai, porque se aquí estamos falando de 4 ou 5 salidas, se hai 4 ou 5 salidas xa sabemos que vai haber 4 ou 5 entradas. Teño que decir que hoxe vin o gran Alex Vázquez, incluso estuve falando con el un momentiño, así nun restaurante coñecido do pueblo, e a verdade que o vin super tranquilo. Sorprendeume, para como suele ser el de nervioso, sobre todo nestas épocas de fichaxes, pois vino bastante tranquilo. E eso xenérame confianza. A mí algo me chegou aos meus oídos, algo me chegou estes días, e bueno, algunha que outra bola. Solta aí o que queiras. Aquí non cohibimos la libertad, como algúns din que facemos todo o contrario. Aquí este é un podcast libre, quero decir, aquí podemos decir o que nos dé a gana. Non pode decir nombre, pero bueno, un xogador de Liga Europea, non me refiero que este xogando en competicións europeas, senón de unha Liga Europea, dunha primeira Liga Europea. Primeira Liga Europea. Sí. Polonia, entón. Co que nos gusta Polonia. Non, un pouco máis ao sur, quizáis. Pero bueno, a min non sei se é certo ou non, pero bueno, xa ten experiencia nesa primeira red e bueno, penso que sería unha boa incorporación. O que ten pinta é que vamos ter que facer especiais de calcio mercato. O ano pasado creo que Milito e Gonco se xuntaran unha noitiña, pero no que non había moito movimento, este inverno dá a sensación de que sí que vai haber movimento ao longo deste mes de xaneiro. Sí. Igual esa última semana de mercado podemos facer un directo de media hora todos os días así para ver se hai novedades. Aparte xa sabemos e controlamos, outro día estábamos comentando, non, que podía haber un anuncio, eu decía, ás 10:30 vai ser o anuncio. E non o sabía, 10:31, 32, cando foi o anuncio. Así que xa temos máis ou menos controlada a hora dos anuncios, como pasa en moitos equipos, e podemos aí axustala quizáis os directos. Eso temos que ver e miralo ben. Bueno, non sei se queredes... Exacto, non sei se queredes comentar algo máis de algunha posibilidade de... Así está a situación. Despois na dianteira, obviamente, que a incorporación de Luís para cubrir a baixa de Nacho Ramón, que era moi necesitada despois da lesión do dianteiro alá polo mes de setembro, pois obviamente non contamos con ningunha saída a priori, pero bueno, nunca se sabe. Pero tendo en conta as necesidades da plantilla e os números e as fichas senior das que dispón o equipo, pois non parece moi factible eso, pero bueno, 4 ou 5 movimentos é algo que non nos debería de sorprender, por lo menos. A min tampouco me sorprendería. 3-4 eu penso que os vai haber mínimo, penso. Pero bueno, veremos a ver que nos depara o mercado. Estas cousas hai que facelas sempre con moito cuidado, desde a posición do seareiro, do aficionado, como a nós sempre moi ilusionante, non? Cando ven xente nova, que che pode dar outro aire ao equipo tal, pero bueno, despois hai que encaixar os perfiles no vestiario. E hai que ver, bueno, pois, obviamente, ao final o fútbol como todo é unha loita de egos. Se hai xente que ven con bo cartel, pois o mellor ven ca perspectiva de ser titulares e o 11 tipo Jardiel teno xa máis ou menos delineado tamén, entón, pois bueno, é complicado, pero o que sí que ten que ser clave ou capital para min, aquí penso que vamos coincidir todos, é que Jardiel dispoña de polo menos de efectivos para dar descanso ao 11 tipo seu, porque nesta primeira volta estivo claro que por uns motivos ou por outros, pois non houbo moito máis alá do doble cambio Curro Marquitos no minuto 75, no minuto 80, e unha segunda volta, se chegado un partido atascado co 11 ou ca táctica inicial,
pode mirar po banquillo e ver a 2-3 perfiles que lle dan unha alternativa, que lle dan un aire novo ao equipo, aínda que non sexan xogadores dun cartel moi, digamos, que veñan de estrellas, eu máis que satisfeito con eso. Eu penso que o debe que tuvo o equipo na primeira volta. E non lle bota a culpa nin a Jaldiel, nin a Alex Vázquez, nin aos futbolistas. Creo que o debe en xeral do equipo, non? De ser un equipo que poida ter máis rexistros, non? Por así decirlo. E penso que iso é cuestión de todos. Primeiro Alex Vázquez, de traer os xogadores oportunos, e despois de Jaldiel de darlles a oportunidade e de facelos funcionar, non? Entonces, bueno, para min é o debe do equipo e que agardemos que quede solucionado tras este mercado de fichaxes invernal. E non hai moito máis tela que cortar polo momento, non? Penso que fixemos unha boa recapitulación, non, Darío? Sí, penso que sí. Sí, creo que para comezar o ano non estuvo nada mal. Solamente eu comentar unha cousa antes de que despidas para toda a xente que hai aí, creo que ten aberto o Club Deportivo Arenteiro, tanto no seu Twitter como no Instagram, hai un sorteiño para quen queira vir o viernes que non suela vir ou quen vaya, pois que poida participar aí para conseguir un par de entradas dobres para o partido do viernes ás 8:30 contra Andorra, así que a participar todo o mundo. E non sei se o comentamos antes do parón invernal, estaba buscando ahora no Twitter do Arenteiro cando se anunciou os máis as entradas para este partido, os abonos para a segunda volta, con prezos adaptados ao número de partidos que se vai disputar en Espiñedo, non? Sí, non teño por aí a información, pero bueno, xa está aberto dende, creo que o 24, 25 de decembro, bueno, non me acordo exactamente ahora a fecha, sei que sacaron por aí o abono de mitad de temporada, que bueno, todos vos podedes facer con el, que non estedes dados de alta como socios, e que creo que son precios bastante competitivos, non están desorbitados para nada. Sí, máis ou menos a mitad de precio do abono de temporada completa. Ahora non encontro realmente en Twitter, parece que non subiron nada en Twitter, que só subiron a Instagram, pero... En Twitter creo que tamén, pero bueno, igual para buscar ahora... Pero eso, prezos aceptables para a segunda volta. Teño aquí ahora diante mí. Telo aí. Para Tribuna Xeral 110, sendo xoven 50, ata 15 anos incluídos, e despois nas perimetrais os prezos de 80 e 20, ca mesma distribución. Entón, pois eso, uns prezos bastante interesantes e, sobre todo, entendo que tratando de reclutar xente nova, non? Sobre todo con esos prezos máis apropiados para rapaces de ata 15 anos, 50 e 20, sobre todo en 20 en perimetral, cando eres novo, podes ver o partido de pé, pareceme un preciazo e pareceme un planazo para facer cada 2 semanas ir a Espiñedo, animar ao Arenteiro, como dicía o Xío, facer marca, facer identidade, que o equipo este ben presente na idiosincrasia do Carballiño. Totalmente. Pois nada máis que dicir. Aquí estaremos o lunes que ven. Recordamos ese partido venres 8:30 da tarde en Espiñedo, que a mí é un horario que, como decíamos antes, off the record, un horario que me gusta, e que nada, ojalá que o tempo nos respete e que se vexa un gran ambiente en Espiñedo neste ano novo. Seguro que sí, que vai haber aí unha gran entrada. E dicirvos antes de que despida o programa Darío que o luns que ven, que esperamos facer este programa cunha victoria de Club Deportivo Arenteiro, vamos ter un pedazo de convidado. Non vos podedes perder o programa do luns que ven. Se xa non vos podedes perder ningún programa, o do luns que ven moitísimo menos. Entonces, o luns que ven, 20:45, onde nos vemos, Melito, como sempre, na cantina. Gracias. Steven fora loitando, Steven fora loitando, Steven fora loitando contra todo iso que me marcou. Agora volto tranquilo por todo aquilo que xa pasou.
Lentiño deixo migallas polo camiño por onde vou. Respiro, volto, retiro que me